Ola, eu son Hugo Montes Vázquez e estou co meu amigo Tiago Míñez Oliveira. e hoxe vamos falar sobre un gran escritor nacido en Ourense chamado Otero Pedrayo. Don Ramón, o de Ourense, era un señor co bastón nunha man, o sombreiro na outra e os ollos cheos de lume. Así era Otero. Naceu en Ourense no 1888 e a vida regaloulle moita cabeza, pero tamén moito corazón. Podería ter vivido cómodo entre libros e salóns, pero escolleu outra cousa. Escolleu pasear por Galicia. A pé, sen presa, como a quen busca algo que perdeu. Falaba coa xente dos lugares pequenos, tomaba nota dos nomes dos regatos, das lendas, das vellas, dos silencios, dos carballos e todo ese tipo de cousas. Describiches a perfección a Otero Pedrayo. Así, pois, síguenos contando a súa vida. Vale, pois verás, Otero Pedrayo non era só un sabio. Sí, era catedrático, xeógrafo, escritor, etc. Pero o que facía especial era outra cousa. Sentía Galicia. Nas súas novelas, como Arredor de sí, non falaba só de personaxes, falaba de nós, da loita por ser un mesmo nun mundo que ás veces non deixa. Dicían que cando falaba, calaba a xente. E non porque falase forte, senón porque falaba a verdade. Tiña as sensacións de que o que dicía viña de moi fondo, como se o dixese tamén a terra. Así, pois parece ser que Otero era un crack. Pois exactamente. Pero Otero non se queda aí. Tiago, cóntalles que máis aportacións tuvo Otero para Galicia. Pois verás, este home, en tempos difíciles, apostou por Galiza. Foi deputado co Partido Galeguista. Subiu a Madrid a falar de Galiza en galego como que leva un anaco de casa no peto. Non berraba, non insultaba, non rompía cousas. El construía, con palabras, con ideas, con respeto. Soñaba cunha Galiza libre, culta, sen ter que pedir perdón por ser quen é. E ese soño, aínda hoxe, segue vivo moitos de nós. Hugo, entón, que podemos sacar en conclusión do legado de Don Ramón? Sí, ao final, o que nos deixa Don Ramón é que morreu en 1976. Xa era vello, pero seguía camiñando con bastón e palabras. Quedounos a súa obra, sí, pero sobre todo quedounos a súa maneira de mirar. Quedounos a mensaxe de que amar a súa terra non é pecharte, senón abrir os ollos e recoñecerte nela. Que falar galego non é cousa de antes, senón cousa de sempre. Madre mía, Hugo. Entón este home marcou un antes e un despois en Galiza. Sí, en conclusión foi un dos grandes para Galicia. Tamén un dos meus preferidos. Creo que homenaxes como o do nome do seu colexio son merecidos, porque marcou unha etapa para o noso territorio. Así, pero foi tan relevante que ata fixeron un colexio na súa honra. Así é, oxalá eu. Bo chiste, Hugo, pero dame que nós nunca vamos a chegar a ser como ese tipo. Ese foi un entre moitos e moitos millóns de persoas. Pois sí, tes razón, un distinto. Bueno, que nos enrollamos. Ata aquí a vida de Otero Pedrayo. Por suposto que temos moitas máis cousas que contar sobre el, pero acábase o noso tempo. Espero que vos gustase e ata Ata vindeira.